Bom día a todos. Disculpen que estou un pouco gripado e va a ser un pouco máis complicado. Mas vamos tentar. Primeiro quería comenzar explicando un poquinho a identidade visual que criamos para o proxecto. Non é necesariamente a imaxe, a identidade visual que vamos a utilizar para o museo, tal vez sí, mas para o proxecto estamos bastante convencidos que é unha imaxe, unha identidade que é bastante potente. Então, quería só sinalizar algún tipo de, en fin, como o que máis nos preocupaba, digamos, desta illa concretamente, é que tan importante é a parte, o ambiente terrestre, cuanto ao ambiente mariño. Entón, buscar unha identidade que fose esa unión entre os dois era moito importante. E, por outro lado, tamén era importante, claro, queremos chamar de Illa Museo, como falou Isabel, mas era moito importante tamén que o nome da Illa das Cabras ficase realmente explícito, de alguma forma, non? Entón, a representación da cabra tamén era importante, non? E tamén evoca un pouco a historia da illa que continúa presente nese imaginario de todo o mundo, non? Mesmo se non ten cabras, non? Entón, o cabalo mariño é un símbolo tamén dos mares, mas o que tamén nos interesou moito é esta dualidade entre unha espiral invertida, que representa tamén un pouco o patrimonio cultural, patrimonio natural e esa forza entre os dois que é importantísimo, non? A cabra mariña, por eso, vira agora un pouco o noso personaxe e que vai nos acompañar en toda esta trayectoria do proxecto, non? Non quer funcionar, non? Aí. Bom, esta imaxe, esta identidade, como ven, estamos utilizando en camisetas, diferentes formatos, diferentes fundos. Aquí vemos un pouco como funciona con as camisetas en branco, con as camisetas en preto, como están vendo. E tamén, por que non usar a marca para objetos de venda, que pode ser ben interesante, así, tipo de merchandising, etc. Vou ser máis rápido. E o que Isabel falou, já está no ar o site, que vai ser un site que, na verdade, vai ir transmitindo e vai ir mostrando pouco a pouco toda a evolución do proxecto. Agora mesmo temos informacións máis simplificadas, mas pouco a pouco vai ir completando e vai ser unha coisa que este evoluindo o tempo todo. Entón, convidamos todos vocês a entrar tanto no site como nas redes sociais. Aquí quería comentar un pouco sobre o que estaba comentando Isabel desas fases, que agora temos unha fase un pouco especial, porque claro, non acontece nada, mas está acontecendo. Estamos traballando moito, sobre todo en esta primeira fase, nese desenvolvimento de estudos e proxectos técnicos. E a parte que foi un pouco máis, digamos, que costou, foi en criar precisamente, Antonio, que está aquí, primeiro un levantamento topográfico. Moito obrigado, Antonio. Antonio foi quen fez todo o mapeamento ponto por ponto da illa e que nos permitiu agora, vocês vão ver, ter unha reprodución perfeita, quasi en 3D, de como é esa morfología da illa. Ao mesmo tempo, Gio e a equipe dele estiveron aquí milimétricamente midindo tudo, facendo un levantamento arquitectónico moito importante e, en fin, e outros estudos que están sendo feitos, como ven aí, a parte do topográfico e o arquitectónico. Vai ser feito tamén a recuperación ambiental, o geotécnico, etc. Esa é unha primeira, nesta primeira fase. A identificación das características físicas da illa e tamén de aquí, do terreno, que tamén faz parte do proxecto.
E entón fixemos uns diagnósticos, o Gio fez un diagnóstico arquitectónico que sirve moito ben para ter unha base para precisamente para, por que vamos retirar o que está ben, ou vamos retirar só o que está indebido, non? Entón, este faz parte deste estudo. E depois tamén a definición conceitual e tipológica do novo museo a partir das pesquisas sobre o patrimonio cultural, que efectivamente Plácido Cali está norteando aí esos diagnósticos, e do patrimonio natural que o Mario Domingos está traballando nele. E a partir desos diagnósticos que vamos ter, digamos, a capacidade dese desenvolvimento narrativo, unha proposta curatorial e creativa, identificación e gestão do acervo, a elaboración dos planos museológicos, programa educativo que permitirá a definición do proxecto museográfico. O sea, é importante ter todas esas fases, digamos, para ter unha consistencia no proxecto. E efectivamente depois vai ter, alén disso, vai ter que ter unha gestão, estudos de gestão e de sustentabilidade do museo. E en unha fase segunda, que aí, digamos, que va a ser a fase que já va a comenzar a ser un pouco máis divertido, pelo menos para a comunidade, oia, comenzan as obras, parece que está acontecendo algo, non estamos aquí de brincadeira e tal. Entón, efectivamente, unha das primeiras actuações que vamos facer vai ser probablemente esta recuperación da costeira. A costeira, como vocês saben, foi unha intervención que desde un punto de vista ambiental non é moito satisfactoria. Beleza, obrigado. E tamén vamos traballar con a recuperación ambiental integral da Illa das Cabras, fundamentalmente con a Fundación Florestal. Unha fase importantísima vai ser a conexão precisamente da illa e desta instalación e obras dos piers, unhos piers novos que agora vocês están vendo que son uns piers que son moito deficientes, están estruturalmente non están bons. Entón, temos que modificar eses piers. Estamos vendo que unos piers deste estilo son bastante adecuados precisamente por ter unha rampa de acceso que sea ben accesible tamén para todo o mundo. E veremos tamén aquí este tipo de material que é bastante interesante, que va a sustituir unha madeira que ten unha duración moito menor e esa estructura de aso está ben enferrullada, en fin. E depois vamos comenzar ya con a reforma adecuación do percurso de visitación, ámbitos e recualificación das edificacións existentes da Illa das Cabras que serán destinadas a exposicións. Isto va a ser unha fase posterior. Aquí estamos falando da primeira fase, queremos concluir ya en 2023. Toda a parte de estudos, toda a parte de técnica, digamos, va a ser concluída durante este ano. As obras, fundamentalmente, va a ser un traballo que será feito en 2024 e 2025. E depois va a continuar, porque isto non é unha illa que vamos a inaugurar e pronto, é unha coisa que vai a ir alén e que va a ser do día a día, non? E efectivamente, son algunhas intervencións nas edificacións da illa e de aquí, fundamentalmente. Este ya foi, né? E, por último, efectivamente, faltará iso, a implementación do proxecto museológico e museográfico, a parte de comunicación, programa educativo, gestão e sustentabilidade do museo.
Digamos que con eso, digamos, concluímos un pouco todo o ciclo da implementación, tanto da fase primeira como a fase segunda, a ser concluída até 2025. 2026, que é cando temos que entregar, ¿no? Entón, fuimos, se quiser, Gil me acompaña aquí, e aí ya comenzamos a ver un pouco o plano director, que é a proposta que estamos tentando consolidar precisamente con unha serie de premisas. O sea, a premisa fundamental é a inclusao, a visitación con accesibilidade, e que sea unha accesibilidade tanto nos espazos abertos quanto nos espazos fechados. O sea, ten que ser unha visitación que cualquier persoa, idoso, con falta de mobilidade, cadeirante e tal, que teña acceso a maioría do percurso da illa. Claro que un cadeirante non va a poder facer as trillas porque son todas moito íngrimes e tal, e con moitos degraus e tal, mas sí que queremos facer precisamente un percurso de accesibilidade que seja verdadeiramente un percurso fundamental. Depois vai ter outros. Mas outra das premisas era aproveitar e recualificar os espazos e as infraestructuras existentes. Como vemos aquí, ten ya varias infraestructuras. Isto é o estado actual da illa. Ten bastantes infraestructuras que, depois dese diagnóstico que foi feito por Gil, están en moito bon estado. A única cosa que ten é que, claro, ten que recualificar, porque non é a mesma coisa, unha cosa que é residencial para depois facer unha exposición ou unha galería. Entón, mas sí que dá para aproveitar. E con certeza, a retirada de intervencións indebidas, reciclando os materiais. Como vemos aquí, ten toda unha costera artificial que foi feita, unha piscina, toda esta costera que está sendo ya ben deteriorada. Todo isto é unha das intervencións que foron, desde o noso punto de vista, un pouco máis comprometedoras, non, para a illa. Então, depois outra coisa vai ser complementar esas infraestructuras necesarias con o máximo respeito á illa. Dá vontade de facer moitas coisas, mas moitas veces a illa non permite. Entón, precisamente o que temos que facer é criar ese percurso de revisitación con o que a illa está nos oferecendo ya, que son moitas trillas, que son un percurso grande, que son ya unha serie de construxoes, e tamén o que ela nos permite. O sea, non permite de repente, vamos criar aí, facer outra coisa, porque é complicado. Aí ten unha orografía e é un morro, né? Então realmente moita ladera, e onde están as construções actuais realmente son os lugares que permite mellor, né? E entón todo eso, efectivamente, o que ten que a premisa é integrar o conteúdo e a expografía ao espazo natural, pensando na illa como un todo. E este é o noso conceito de illa museo, digamos, que desde que entramos pelo pier, todo un percurso que vai ter, todo o territorio va a ser unha experiencia expográfica, va a ser un lugar onde vamos a estar descubrindo coisas, estamos aprendendo, estamos tendo vivencias que son prácticamente en todos os cantos. Entón, este é un pouco as premisas deste plano director. Isto que estamos vendo aquí é o estado actual da illa en unha simulación tridimensional que fixemos, a partir precisamente dos dados de Antonio, de todos os ponchiños do GPS, aquí están, a partir dun levantamento arquitectónico que o Gil fez con moito cuidado, e entón dá para reproducir efectivamente todo ese modelado. Está en 3D, e isto nos sirve. É verdade que a imaxe anterior é máis bonita porque é unha fotografía e é máis real, mas a partir de aquí nos permite ir incorporando coisas que non existen e que vamos ver como funcionan realmente. Aquí temos unha perspectiva, é unha simulación tridimensional, mas nos dá unha impresión moito próxima ao que é a realidade.
até o posicionamento das palmeras, dos coqueiros que están exactamente no lugar, etc. ¿no? Entón, aquí agora vão ver que, na verdade, podemos, a partir destes 3D, aquí tamén é moito interesante como a partir dese levantamento topográfico e tal, están todos os percursos de todas as trillas existentes, que moitas están deterioradas, mas con poucos recursos dá para recuperar todas esas trillas e que sean verdadeiramente seguras e divertidas de facer. E aquí vemos un pouco, que agora vamos já a presentar, o estado actual e comparando un pouco con o plano director, que é o que estamos propondo. Aquí vamos ver rápidamente así un vídeo de animación. Aquí. Entón, isto sería un pouco unha intervención que vamos ter que facer na entrada, precisamente para conectar o pier con a entrada, ter unha recepción. Aquí vemos un pouco eso, como sería devolver a costera original da illa, facer unha simulación así, e esa visitación para todos. Todo isto que estamos vendo en laranja é unha representación, non é que va a ser laranja, é unha representación onde van a estar as pasarelas, onde van a estar os elementos que van ser fundamentais para facer esa visitación. Aí vemos un pouco esas trillas, como serían até iluminadas a noite, para poder... aquí vemos tamén novamente como recuperamos a costera, mas podemos deixar unha pasarela flutuante que non interfera nas rochas e tal, poder tamén disfrutar desa costera, pero máis respetuoso, non? Aquí vemos máis fundamentalmente remozado da costera con unha pasarela flutuante, con algúns ámbitos, como falaba Isabel, para contemplación de ese... aquí vemos tamén un pouco esa conexión entre un lado e outro, que para isto va a ser un punto fundamental. E aquí vou deixar ya a palabra para Gio, que va a explicar moito mellor o que é. Aquí o que é interesante ver é como todas as intervenções con esa recuperación ambiental, elas van ficar realmente camufladas pela vegetación. Entón, que aquí estamos vendo con esos pontos laranjas, que non van ser laranjas, que van estar moito máis adecuados, máis é para mostrar, aquí vamos ter un miranche das baleias, ou sei lá, aquí temos o pier conectado con a recepción, todas unhas pasarelas que serven de interconexión con todas as edificações. E aquí, Gil, deixo você. Funciona isso aqui. Olha, o princípio é assim, mas só funciona assim.